Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Xa estamos de novo con todos vostedes en directo. Saben que poden participar 986-7D-744. Os compañeiros lle pondrán na pantalla para que poidan participar a favor, en contra, criticando, preguntando ou propoñendo cos convidados, con todo o respeto con quen vostedes queiran ou teñen interés. Lle damos a boa noite e a benvida a Fernando Pérez, presidente de Independientes por Caldas de Reis e concelleiro neste Concello Capitalino de Comarca. Moi boa noite, benvido, señor Pérez. Boa noite, moitas gracias polo vosso convite. Por favor, é un placer. Temos moito que falar, temos moito que analizar, pero en definitiva, póñame un titular a estos casi 2 aniños de xestión desta legislatura que empezou alá no mes de maio de 2015. Estamos prácticamente facendo este balance con todos os concellos, 2 aniños, casi 50%, é o mismo alcalde, son 10 aniños, pero estos dous, centros en estos. Básicamente o que estamos podríamos definirlo como un período de transitorio, onde cada vez que falamos de plans de futuro, pois o alcalde deixa entrever que xa está no final da súa carreira política e, polo tanto, xa non lle vai tocar a ele. É unha frase que usa moito, isto xa non me vai tocar a min, empeza a usala moito, entón, polo tanto, si notamos, evidentemente, pois é a primeira legislatura con maioría absoluta do Partido Socialista, de que estou eu como concelleiro no Concello, de que están os independentes, e realmente notamos pois que foi unha pérdida de posibilidades no noso Concello brutal, hai unha desidia, en canto á xestión municipal non avanzamos, estamos totalmente estancados, é un pobo que está notando moitísimo, a xente queixase reiteradamente porque o pobo está máis abandonado que nunca, eso é precisamente por esa sensación un pouco de me vou a ir e por outro lado teño unha maioría absoluta, entonces eso mezcla, pois prexudica bastante a xestión municipal, non? E ademais desde as Navidades, desde o Nadal encantado, porque lóxicamente foi archivada a súa denuncia. Bueno, a súa denuncia neste momento, que por certo é un tema que tamén me interesa moito traballar, porque falar sobre el, vamos a ver, a súa denuncia neste momento o que hai é unha intención de Fiscalía de que se abra todavía vista oral, non está definitivamente arquivado. De feito, a Fiscalía contra ese auto emiteu un recurso. Nós estamos personados no procedimento e así o conocemos. Pero me ven moi ben que me preguntes dese tema porque durante a campaña electoral do ano 2015 se desplegou por parte do alcalde, sabendo perfectamente que estaba mentindo os veciños, que é o que máis nos doe, que minta consciente de que está mentindo, sobre que os independentes habíamos sido os orixen deses problemas xudiciais. Entón, bueno, nós temos absolutamente toda a documentación, os independentes, para conocer o que estaba pasando no procedimento, evidentemente nos personamos, pero nunca formulamos ningún tipo de petición ni acusación, e o procedimento estaba totalmente iniciado. É dicir, nos personámonos con este poder no ano 2014,
E a primeiro auto de apertura do xuicio oral do alcalde do ano 2013. Temos acceso ao procedimento no 14, e xa no 13 se estaba pedindo a apertura do xuicio oral. Por lo tanto, el sabe perfectamente que mintiu, sábeo, mintiu, acusounos a nós, e sobre todo unha compañera que é a presidente do partido, que é Dolores Ramos Vila, de que habían sido... Sí, que yo acabo de poñer a vostede como presidente, non me corríxeme ahora, a vostede é moi fino para isto, lle agradezco e lle pido disculpas a vostede e a presidenta Dolores. Nada, Dolores Ramos Vila, ademais é unha persona con comportamento intachable, decideu o partido, e así foi, personal no procedimento para ter acceso ao procedimento. Cando a Fiscalía pideu a apertura de xuicio oral, que é a única acusación, a Fiscalía é a única acusación, se nos dou opción para formular a acusación e nós non a fixemos. Por lo tanto, nunca acusamos, nunca iniciamos ningún procedimento contra o alcalde, por moito que lle interesara políticamente decir que fomos nós, e, por lo tanto, tal. A realidade é que o equipo de goberno, como ben informan estos informes, pagaron reiteradamente multas privadas con cartos públicos, ca enorme suerte de que das 3 que se pagaron por parte deste alcalde, 2 estaban prescritas o delito, así o estimou a xueza, e unha é a famosa que dou pé a apertura de xuicio oral. O que ocurre que é certo que durante o non pago desa multa o alcalde estaba de viaxe, entón se alega que el non firmou o alcalde en funcións, que era o teniente alcalde. Eso evidentemente é o que se está apoiando para tal, e por eso a primeira vez que se lle archiva, non se lle anula o auto de apertura de xuicio oral é porque non se fundamenta, a xueza emiteu en 2 páxinas moi escuetas, a xueza retoma e fundamenta ou máis páxinas, por lo tanto volve a mandar a apertura de xuicio oral e a audiencia di que non considera neste momento que ao haberlo pagado o alcalde en funcións, considera que pode ter responsabilidades o alcalde que estaba en ese momento, que era Juan Manuel Rey. Entón, por lo tanto, ahora en este momento, a xueza do número 1 de Caldas de Reis emite auto de arquivo, por terceira vez xa, auto de arquivo esta vez, e a Fiscalía se opón ao arquivo do expediente e pide a apertura de xuicio oral pola multa. E agora estamos pendientes que a audiencia decida se esta petición de Fiscalía pode prosperar ou se arquiva definitivamente. Non está totalmente arquivado, el sabe tamén. E agradezco moito o matiz, porque además sabe vostede que o señor Rey, lóxicamente, celebrou ese arquivo e o vendeu, lóxicamente, con bombo a platillo. Na roda de prensa dixo que ainda non era unha victoria absoluta, que ainda quedaba unha opción, que o celebraría cando fora a definitiva. Por eso que ele sabe perfectamente que ainda queda unha alternativa. Moi pouco viable, ou archivar a considerar prescritas as primeiras multas que pagou directamente por decreto de alcaldía, sendo consciente que eran multas personales, porque nós lle preguntamos nun pleno se lle consideraba normal pagar multas personales con cartos públicos, ele era consciente, pero esas multas prescribiron según a xueza número 1, e, polo tanto, as multas que pagou el directamente con a súa firma estaban prescritas. Non quere decir que non as haya pagado, que si as pagou, con dinheiro público, non quere decir, o que pasa que, xa digo, pasoulle o tempo para poder actuar contra el. E a última é a que firmou o alcalde en funcións, entón, evidentemente, consideramos que é pouco viable que se abra xuicio oral contra el. Perfectamente aclarado, e además yo agradezco. Situación económica do Concello, débeda ahora mismo, como está a tesorería, como se está pagando, e orzamentos de 2017 que se acaban de aprobar fai uns días. Bueno, vamos a ver, unha proba da desidia deste equipo de goberno é que, pese a haberse as eleccións en maio de 2015, este ano, é dicir, fai este pleno de marzo, que se celebrou o día 2, creo que foi o día 2, sí, Sí, estamos a día 7, sí, hai o ciclo. Ainda non os temos aprobados, porque ainda teñen que estar en exposición pública, pero bueno, están aprobados en pleno. Correcto. Pero son os primeiros presupostos que se aproban por parte deste equipo de goberno nesta legislatura, o sea, que imaginémonos como a gestión, tendo maioría absoluta, imaginémonos como a xestión. Estamos falando de que se aproban ahora en marzo os orzamentos do 2017, que tenían que estar aprobados no 2016. E non hubo orzamentos ni no 15 ni no 16, se prorrogaron. Os de 15 aprobaronse en setiembre do ano 2015, e desde entonces non tuvemos máis orzamentos ni no 16, foi unha prórroga, e o 17 aprobaronse ahora. Vamos a ver. A situación económica, nós viñamos denunciando o enorme derroche económico que se estaba producindo no Concello desde que entramos no equipo no pleno, na Corporación Municipal, e evidentemente se nos acusaba de demagogos. Bueno, pois tuvemos que ir ao plan de axuste, como dixemos no seu día, tuvemos que ir a ese plan de axuste que obligou a subir os impostos aos veciños de Caldas de Reis e obligou a reducir o gasto. Curiosamente, das políticas de incremento de impostos se cumpliron todas as do plan de axuste, da política de reducción do gasto non se cumpliu prácticamente ninguna. Pero bueno, esa é a realidade. A día de hoxe, pois afortunadamente, gracias a ese plan de axuste, do cual xa salimos o ano pasado, porque tal se cumpleu, a débeda reduceuse de forma moi importante. Ahora, os veciños de Caldas saben, porque o saben,
e trouxen precisamente isto para que podamos ver. O plan de axuste firmouse no ano 2012 e os veciños de Caldas saben que quen pagou este plan de axuste, quen salvou o Concello de Caldas de Reis foi, por un lado, o goberno prestando os cartos para pagar a débeda e, por outro lado, os veciños pagando máis impostos para cubrir a débeda, que está baixando, evidentemente, desde entón. Para facernos unha idea, no ano 2011, tendo un presuposto de 5.679.000 euros, que foi antes da crisis, e cerramos este ano con un presuposto de 6 millóns, prácticamente o mismo, de euros, non? Bueno, pois no ano 11, o Concello de Caldas de Reis recaudaba por impostos 2.114.000 euros. De impostos directos, me refiero, Este ano recauda 2.459.000 euros. 340.000 euros máis que pagan os veciños de Caldas de Reis en impostos directos. Pero se vamos a tasas e precios públicos, onde se incluye o lixo, a auga, pasamos de... Oral, o coche e todo exactamente, pasamos de... No, oral entra en impostos directos. Vale. Pasamos de 782.000 a 1.097.000. 1.097.000, o sea, 600.000 euros máis solo en impostos e tasas, cada ano. E o orzamento é da mesma cuantía, son 6 millóns de euros. O sea, que imagínese a presión que está someténdose aos veciños de Caldas de Reis en impostos en este momento, non? Entón, esta é a realidade. El di que nunca se subiu en impostos, pero a realidade é tal. De feito, levouse a este pleno, a un pleno, a reducción do IBI, porque estábamos no tipo máximo da provincia de Pontevedra, éramos concretamente, teño aquí o dato, vamos a ver, estaba, os que tiñamos tipos impositivos máis elevados, a presión fiscal éramos de sextos, de 14 no ranking provincial, 14 no ranking provincial. Entón, éramos un concello bastante caro en ese sentido, e o que fixose unha revisión catastral, quedou de alta moitas piscinas, cubertos, galpóns, os veciños sábeno porque houve moitas altas. Entón, nos pedimos que se reduxira o tipo impositivo do IBI para que, tendo en conta o incremento que lle vai a supoñer por o incremento do valor do inmueble aos veciños, non tuveran o doble agravamento de pagar un tipo impositivo elevado con máis base imponible. E o equipo de goberno decideu baixar o tipo impositivo para que non se baixara, para que seguira incrementándose a recaudación co ano pasado. Baixar o IBI, pero ainda así se recauda máis co ano anterior, co cual, ao final, a presión fiscal continúa permanente. Correcto. E que hai da subida ou da proposta de subida do salario do alcalde por ano este ano e deixar de cobrar o ano que ven? Bueno, vamos a ver, en principio é un compromiso da alcaldía, nós non discrepamos con ese tema. Bueno, o bloque sí, se opón bastante. O bloque montou guerra co tema. Vamos a ver, o alcalde de Caldas de Reis subeu o seu sueldo 83 euros o mes. A min gústame ser objetivo. Sí, son 2.000 o ano. Sí, son 2.000 o ano. Ele está en 45.000 euros. O noso alcalde gana 45.000 euros de salario bruto anual. 45.000 euros. O argumento que se nos dá por parte do alcaldía é que entra en jubilación a finales de ano, principios do 18, e, polo tanto, quere correxir un poquinho a base de cotización para que, bueno, pues, na futura pensión lle beneficie un poquito. Nós consideramos que 83 euros ao mes é unha insignificancia, polo tanto, non discrepábamos con eso, sempre que se cumpra o compromiso de que no ano 2018 o Concello de Caldas de Reis non vai ter unha dedicación exclusiva de 45.000 euros. Por eso asumimos este sacrificio pequeno, pero un sacrificio en este ano. O equipo de goberno, o alcalde, personalmente nos dixo que vai a ser así, e que, polo tanto, que ven no ano 18 non vai haber cargo político con 45.000 euros de retribución, e, polo tanto, nós, evidentemente, a unha dedicación exclusiva, consideramos que o que pagamos ahora vamos a forrar con creces no 18. Perfecto. Por unha cuestión de tempo non lle damos máis a isto, queda perfectamente claro, situación da Sociedade Mercantil de Caldas, donde ademais vostedes hoxe e xunto con PP solicitan que haxa un convenio, que se firma un convenio co Concello para que se poida saltar esta situación. Incluso veñen a recordar, e usted veña a recordar, que no ano 2007, creo que era, non se había cumplido cando a Sociedade Mercantil estaba en obras, en reformas da súa sede. Vamos a ver, a Sociedade Mercantil eu quero matizar varias cousas, porque, bueno, nós na corporación hai dous socios da Sociedade Deportiva, da Sociedade Mercantil Recreativa Caldense, que é o alcalde máis nós, que eu sepa, creo que só somos dous. Por lo tanto, podemos falar un pouco como socios e como representantes. Aquí estamos como representantes públicos. Correcto. E así o vamos a expoñer. Vamos a ver, a Sociedade Mercantil Recreativa Caldense, na que leve ese nombre, porque foi co que se constitueu, realmente é unha asociación sin ánimo de lucro registrada na Xunta de Galicia como tal e no rexistro de asociacións do Concello de Caldas de Reis. Non é nin o Liceo Casino onde se fan puestas de largo para señores elitistas, nin é nada parecido. É un grupo de veciños... Isto está ben porque hai audiencia de fora. Claro. Pois é un grupo de veciños de Caldas que no seu día
é a asociación máis antigua do noso pobo, sin ánimo de lucro, e no ano 75, creo, no 76, decidiron que non tiñan un sitio de esparcimento para eles e para os seus rapaces. E decidiron poñer a escote entre os comerciantes e os veciños unha cuota extraordinaria para comprar un local e un terreo, non? Que se lle gestionou a orden religiosa dos padres pasionistas. E ali se montou esta instalación. É a única asociación, xa digo, máis antigua de Caldas e a única que tiña unha instalación dese tipo en propiedade. Ben, os estatutos da asociación, adaptados á nova lei, se exixía que en caso de disolución de tal, se entrara un proceso liquidatorio e o remanente positivo que se generase, porque hai un remanente positivo, porque hai un patrimonio neto positivo, o remanente positivo que se generase se destinase a unha asociación do municipio ou da comarca con idénticos fins que o mercantil. Non pon a ninguna entidade de dereito público, nin a Diputación, nin o Concello, nin a Mancomunidade. Pon a eso. Moi ben. Que se tratou? O que lle dixen ao alcalde é, primeiro, hai unha decisión plenaria incumplida polo equipo de goberno, cando tiña minoría, onde se acorda darlle unha axuda para o equipamento dese local, tal e como o fixo a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra, que colaborou na rehabilitación do inmueble, do local social. Entonces, como o Concello de Caldas de Reis lle dou diversas subvencións que nós non discrepamos desa política, a comunidades de montes das diferentes parroquias e asociacións como a de Sallar, que se chama Raigame, que é unha asociación similar a esta, se lle dou unha subvención a fondo perdido para crear locales sociales, nós entendíamos que non había que facer un trato discriminatorio con esta, tendo en aquel momento certa tensión ca directiva que tocaba no mercantil. Aprobouse co voto a favor do PP, BNG e Independientes, e co voto en contra do Partido Socialista, pero aprobouse, e nunca se cumpleu ese acordo plenario. Entón, o que se pide é, o alcalde ainda por riba leva a pleno, neste pleno de agora, a petición, que se aprobe, a petición formal ao mercantil de que lle deixe o local de forma prácticamente gratuita, e a mí pareceme, así lle deixe no pleno, primeiro, moi pouco elegante que a directiva e os socios do mercantil se enteren pola prensa de que vai a debatirse no pleno a petición da cesión sin haber falado con eles primeiro, que eu creo que era o máis elegante, e segundo, por outro lado, primeiro tratar de cumplir co requisito. Entón, como non se quere facer leña deste tema máis, o que se quere mirar para diante, el ten interese en que a asociación sobreviva, todos temos interese en que a asociación sobreviva, e o que se lle pide é que se firme un convenio, porque en Caldas non temos locales. Mira, as mulleres que están facendo a preparación ao parto están facendo na escola taller. É unha das opcións que vostede... Ese ten un local de 450 metros cuadrados perfectamente habilitado para facelo. De feito, incluso están dando clases hora de taekwondo na parte de atrás do salón e ten posto unha especie de tartán, unha almohadilla, ideal para que unha persona se poida tumbar no chan sin pasar frío ni tal. Entón, por lo tanto... Se podría aproveitar e beneficiar todo todos os veciños. Esperamos en que se impoña lógica e un criterio razonable. En fin, señor Pérez, voulle pedir máis brevedade, sei que vostede é capaz, por unha cuestión de que podamos meter máis tempo. Pexón, en que situación está, como está e como hai que resolver, porque é un tema ben arrastrado desde fai moito tempo. Sí, bueno, Pexón temos un problema, vamos a ver, o Pexón, en principio a Xunta de Galicia xa publicou no DOGA a aprobación parcial do Pexón, quero explicar aos veciños, porque hai dos temas que me preocupan e nos preocupan no Pexón. A primeira é que nós dixemos ao equipo de goberno que sería recomendable facer unha segunda exposición pública durante a tramitación e haber feito a aprobación inicial, creíamos que debíamos facer unha segunda exposición pública. Por qué? Porque os veciños que acudiron á fase de exposición pública, moitos, viron que os seus terrenos eran edificables, e despois Aguas de Galicia di que os terrenos do Carón do Umia non poden ser edificables. Por lo tanto, moita xente non sabe que o seu terreno edificable hoxe non é edificable. E, por lo tanto, creo que debíamos darlle esa información porque é un volumen de chan sustancial. Entonces, a partir dese tema que creemos que debemos facer falta unha segunda exposición pública, agora o que fixo a Xunta foi a facer unha aprobación parcial. Discrepo de varias zonas, esas quedan en stand-by e aprobamos o Pexón no resto do Concello. Entonces, publicouse no DOGA e agora nós temos que publicar no boletín a aprobación parcial do Pexón. Que queda fora? Quedan fora algúns núcleos, concretamente en Arcos quedan varios, en Godos quedan varios, en Sallar quedan varios, en Bemil quedan algún núcleo que a Xunta discrepa sobre a dimensión do núcleo tradicional, di que teria que ser máis reducida, é o que di a Xunta. E tamén moi importante, a Xunta no último trámite se acaba de cargar o polígono industrial de Paradela Carracedo, que di que non é viable neste momento un polígono industrial de 1,5 millón de metros cuadrados, co cual nós tamén discrepamos porque Caldas non ten suelo industrial ordenado e creo que este Pexón é fundamental para ter un suelo industrial ordenado. Nós, esta semana, estuve con un empresario por cuestións profesionais, non políticas, un empresario da zona que ten unha implantación no noso pobo pequeniña e que quería 3.500 metros cuadrados para crear 50 postos de traballo. Non ten. E non hai.
non ten. E me dicía, eu lamento, pero vou ter que marcharme a outro concello. Digo, no, é que a previsión é que a corto plazo non o haya. As veigas de Almarzar como vai quedar? Pois as veigas de Almarzar, en principio, do lado esquerdo onde estaba Brentan, onde os terrenos de Brentan, non se pode edificar nada. Eso xa Aguas de Galicia dixo que nada de nada, o sea, de Caldas a Vilagarcía, man esquerda, nada. A man dereita. A man dereita, en este momento, afortunadamente, a antigua industria Madeiras do Atlántico, que a comprou unha nova propiedade, está tendo actividade, por lo tanto nos alegramos. Se desbloqueou a compra dun terreno que había importante de Alimentos Arosa, que era unha superficie considerable, creo que son 50 e pico mil metros cuadrados, e creo que se comprou por parte dun empresario da comarca, do noso concello, co cual é de outra alegría, pero aquilo sigue un poquinho desordenado, patas arriba, non se pode hacer novas instalacións, e Fomento ainda por riba, como colmo xa, nos exige unha rotonda a diferente nivel para dar servicio a esas naves, co cual eso é inviable técnicamente, porque económicamente quen asume o coste dunha rotonda? Xa estamos en Fomento, ainda que nos queda despois o tema do termalismo, pero en Fomento como está a variante e que información teñen vostedes na corporación, é dicir, que información ten o Concello e os veciños nesa variante que sería a variante sur, é dicir, entre a Nacional 550 en Arcos Tibo, vale? Sí. Vale, na recta de Caldas hacia, lóxicamente, hacia a carretera de Villarcía. Vamos a ver, nos dixémoslle a Fomento, por certo, nos no pleno do mes de xaneiro levamos unha moción urxente como os independentes pedindo unha reunión imperiosa en Coruña, xa non en Pontevedra, en Coruña, ca Delegación Territorial do Ministerio de Fomento, por parte de todas as forzas políticas para poder estar ali todos e escoitar, porque, bueno, a esa reunión vai solamente o alcalde e creo que todos debíamos dar sensación de unidade en ese sentido. Sobre a variante, vamos a ver, a variante nos necesitamos, é necesaria de forma imperiosa. Fomento vaina exixir, ou vaina querer facer de forma imperiosa, porque vai facer a variante de Ceso de Sevalga e vai querer facer a variante de Caldas, porque non ven de Padrón para cá e ven buscando vías alternativas. Hai unha unanimidade por primeira vez en moito tempo, en ese sentido, de todas as forzas políticas do noso Concello, PSOE, PP, BNG, ANOVA, todas as forzas, incluso para que se continúe a variante dende Tibo, ata enfrente prácticamente de Clesa propoñíamos, depois os técnicos que miren o que é máis recomendable, hasta enfrente de Clesa prácticamente, dándolle un entronque á carretera de Portas. Esa é a alternativa. Entón, unha persoa que veña de Santiago e quere por Vilagarcía, pois pode facer perfectamente a circunvalación de Caldas en vez de por este lado ou polo outro, porque este lado está moi densamente poblado, está a autopista. Correcto. Queremos que se faga así e queremos que se solucione o Ponte da Ferrería e o río, que é lamentable como está o río, e a Ponte da Ferrería son... Siga co río. Hai parece que un proxecto, un documento técnico que o Concello está elaborando para as necesidades que necesita. Dragado, limpieza, mantenimiento, posta en valor... Sabe algo? Sí, bueno, vamos a ver, o alcalde non nos enseñou ese documento, nos dixo algunha vez que estaba traballando sobre esa idea. Nos consideramos que áridos, desde que se construiu en Coro non hai un gran volumen de áridos. Antes me acordo que se iban con carretas a coller a area ao pé da ponte. Ahora non hai un gran volumen de áridos, o que hai moita máis a vegetal, moitísima masa vegetal, non sobre áridos, porque agora o que hai é fango. Entón, é certo que vai facer falta algún tipo de actuación de limpieza e, polo tanto, nós exigimos que se faga. Non entendemos un pouco, a veces, a postura de Aguas de Galicia sobre tamén incluso abrir a famosa represa do Muiño, que nós fomos críticos con esa obra e que ahora nos obligan a ter aberta no inverno por remonte dos peixes. Non o entendemos, porque ao chegar aos choros non hai cauce, polo tanto, os peixes non poden subir, e que non o acabo de entender. As troitas e os ríos. Primeiro esquimamos o río e despois queremos reconstruir. Non o acabo de entender. Pero, bueno, o que sí é certo que fai falta unha actuación urxente porque a imaxe do noso pobo é lamentable. Creo que o equipo de goberno tamén pode facer bastante máis. Seguimos con aguas, pero quentes, termalismo. Pozas, Fonte da Burga... Bueno, vamos a ver, o equipo de goberno acaba de dotar en este presupuesto, unha xunta de goberno local, un orzamento de 300, casi 400.000 euros para a última fase, teóricamente, das pozas, que é vestuarios e unha última poza que falta por facer. Nós fomos especialmente críticos na ubicación e na forma de explotación. O equipo de goberno nos di que con esta última actuación que se pensa en executar este ano, a finales de ano estará funcionando. Nós queremos saber como vai a funcionar, que personal vai a atender esas pozas, quen vai a cobrar por acudir ás pozas, porque está previsto que se cobre, evidentemente, etcétera, etcétera, etcétera. Xa que o alcalde se meteu neste proxecto que considero suicida o considero eu, pois que estou deseando que el o poña en marcha para ver como vai funcionar, porque queremos velo, porque estamos deseando velo, non? Eu considero que é un proxecto de moi difícil viabilidade. Eu considero que é un proxecto onde xa se levan gastados do orden de 2 millóns e pico de euros, considero que é unha inversión moi importante con esta última obra que se executa, e considero, xa digo, que vai ser difícil. Aguas de Galicia Aguas de Galicia non, a Xunta, nun concello que se chama Caldas de Reis, Caldas, de agua termal, a Xunta ven de decir que nunca vai haber agua termal nesas pozas, o ven de decir a Xunta. Habrá agua termal reciclada, pero xa non é termal, é agua que foi termal,
é que como estuvo en contacto e pudo estar contaminada xa non é termal. Eso di a propia Xunta, co cual non son pozas termais, son pozas de agua quente, diferente. A chamada Fábrica da Luz, digamos que a antigua central hidroeléctrica en Segade, o Concello ten, digamos que un acordo de compra. Sí, bueno, un acordo, hai un preacordo, parece ser. Vamos a ver, Gas Natural no seu día con proposta do alcalde, que incluso chegou a facer un boceto do que quería facer ali, propuxo un contrato de arrendamento. Nós e os servicios técnicos municipais dixemos que eso non se podía firmar, e nós somos os primeiros que queremos que esa propiedade se gestione desde o Concello, porque considerámosla emblemática, e xa dixemos ao alcalde que vai contar con o noso apoio sempre que sean condicións razonables. Ese contrato de arrendamento era inasumible, porque era unha barbaridade, porque a Gas Natural nos obligaba a facer a obra en 2 anos das instalacións, e en calquer momento podía retomar a propiedade, co cual imaginemos para quen estábamos traballando. Por lo tanto, gracias a que non se firmou ese contrato de arrendamento que se propuxo encima da mesa fai 5 anos, ahora Gas Natural reconsiderouno e está disposto a vender, que eso é o que realmente teríamos que perseguir desde o principio. O alcalde nos di que hai unha especie de preacordo verbal cos técnicos de Gas Natural que nós non conocemos en 70.000 euros, non deixemos que ainda que fora algo máis, queremos que sean 70.000, pero se temos algúns gastos máis non pasa nada, que vai contar con o noso apoio e considerámoslo unha propiedade fundamental. Falaremos de usos e de cousas. Localización do centro de saúde, hai algunha cuestión concreta? O centro de saúde acusóusenos o BNG. En 20 segundos, 20 segundos. O centro de saúde acusóusenos o BNG, a nós e o PP, de que non queríamos un novo centro de saúde, porque estábamos en contra da ubicación na finca da Tafona. Resulta que 6 anos despois, o Sergas lle di por escrito que ali non, porque é negable. O mismo que dixemos nós 6 anos atrás, e levamos 6 anos perdidos. A día de hoxe seguimos non hai alternativa. Nin hai alternativa. Nós propuxemos algunha alternativa, o alcalde ten algunha alternativa tamén que está manexando, algunhas estamos de acordo, e por aí tamén vai contar con o noso apoio, evidentemente. Señor Pérez, temos que rematar, chegamos ao final do viaxe, pero ten unha última intervención para falar do futuro, porque parece que hai moitos cambios, entre eles o Congreso do PP que está para o día 18 deste mes, sí, con 2 candidatos que eu sepa coñecidos, que son Jesús Goldar e David Touriño, pero cal é o futuro que se ve, que se aprecia e que se está, digamos que traballando encima da mesa independientes de Caldas de Reis? Nos é un proxecto, evidentemente, que nacemos ca idea de vocación de futuro, de que se asentara no noso povo. Nós estamos contentos do resultado electoral noso, non do resultado electoral general, non nos gustou, evidentemente, que o Partido Socialista, como se está demostrando ahora, tuvera esta maioría absoluta, non o Partido Socialista, senón este alcalde, tuvera unha maioría absoluta, non nos gustou. Evidentemente, tamén temos que matizarlo, porque parece que é unha vitoria, evidentemente unha vitoria desde a independencia de goberno, pero é unha derrota no sentido de que baixou 100 e pico votos, o que pasa que, evidentemente, o desplome do Partido Popular provocou esa maioría absoluta. A pérdida de compensación de maiorías provocou este efecto. Ahora, nós queremos que sea un proxecto de vocación de futuro, pero realmente creo que o Concello, os nosos veciños saben que estamos nunha situación límite. É dicir, temos uns impostos elevados, estamos perdendo poboación de forma moi importante, e somos un Concello que non temos motivos para perder poboación, que non somos do interior. Por lo tanto, non ten máis explicación que a presión fiscal, as condicións de vida, etc. Tal e como el vendía cando crecíamos que a calidad de vida fomentaba que se empadronaran, ahora terá que asumir que a falta de calidad de vida provoca que se desempadronen, non? Entón, nós consideramos que ahora socialmente, que os independientes fomos un movimento social, político, nós consideramos que ahora socialmente ten que ferver o povo. O povo ten que empezar a ferver e non consentir este abandono. E se fervemos solamente nas redes sociales non facemos nada, hai que ferver como, oye, quero participar, como podo axudar, como eso que necesitamos, movimiento. Entón, nós, evidentemente, o noso partido está saneado económicamente, as contas son claras, e temos toda a disposición o noso traballo, a disposición de todo o mundo para que poida haber. As nosas reunións son abertas, e nos gustaría que houbera un movimento social para poder perpetuar. Se non hai movimento social, evidentemente, a viabilidade vai ser nula, e nós, evidentemente, de cara ás seguintes eleccións nos plantearemos por onde vamos a tirar. Cada un terá libertad para participar en política se o considera, pero ao mellor xa non como unha plataforma de independientes, porque nós temos xente de todas as inquedanzas, entón habrá xente que irá en outra lista, ou tal, pero, bueno, se realmente non hai un apoio social, isto vive única e exclusivamente do apoio social do povo. O PSOE, a candidatura local do PSOE e do PP, vive do partido. Nós vivimos do povo, nada máis. Que se cumpla, que o povo colabore, que o povo participe, que en definitiva o que vostede acaba de pedir. Fernando Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto, hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moita sorte e moi boa noite. Moitísimas gracias a vos.
Nos vamos a Policía, da man dos compatricionadores, pasan xa 31 minutos das 11:30 da noite, recibimos a José Manuel Abraldes, alcalde de Barro, non o perdan, analizamos este concello e contestamos ao portavoz do Partido Popular. Hasta ahora mismo.